Hola, chámome María, teño 56 anos, son de Ponte Caldelas, vivo en Redondela e dentro de uns días me caso con meu amor, Eduardo. Hola, son Eduardo, teño 47 anos, son de Ponteareas, vivo en Redondela e dentro de uns días caso con este amorciño que teño aquí ao meu lado. Cando pensei que non volvería a enamorar, apareceu Eduardo no camiño. Foi un flechazo. Foi un flechazo do mellorciño que fui con miña nai. E cando mira Eduardo, bailas, me quedei unha cara así, sorprendida, dicíndolle sí, che bailo, pero é que hoxe en día chamar a unha persona a bailar nunha festa vai ser algo difícil, mi má. Aos minutos de coñecela, decateime de que María era o gran amor da miña vida. Desde un principio xa me gustou María. Xa na máis vela, aparte pola alegría que tiña e por todo. Tuvo sorte en encontrarla, porque é unha gran muller. El tuvo moitos problemas despois de divorciarse, que o pasou mal. Apareceu María, tu ya lotaría. Tuvemos que facer fronte a moitos comentarios. Poucos apoiaban a nosa relación. O comentario este mira, quedou viuda hai un par de anos e xa ten parexa. E outra que pola diferencia de edad. Outros non, que era un alcohólico, e a mí eso me fastidiaba, porque nin era un borracho, nin era un alcohólico. A xente así, que se metera na súa casiña, que bastante ten que rascar cada un na súa casiña. Xuntos cicatrizamos moitas feridas do pasado. A perda do pai si foi moi duro, moi fuerte. Costoume levantar a cabeza e ao mesmo tempo teño que dicir que non me costou porque me apoyaban moito os meus fillos. María te sufriu moito, entonces hai que darlle un apoio tamén, un cariño mismo que ela me dá a mí e darlle a ela. Hoxe vamos a deixar atrás o malo e casar por todo o alto. Ai, María está moi enamorada. Tanto ela como Eduardo. Están moi enamorados. Por iso me encantan. No te perdonaré si me dejas solo. Levamos un ano e pico, un ano e medio. Conocémonos na festa do Choco. Estaba falando con unha amiga e sinto así nun brazo un tocamiento. E dixen, dime agora que estaba crendo que era outra amiga. E cando mira Eduardo, bailas. E dixen, pero este tío chama a bailar a xente na festa? Que raro, isto non é normal, dicía, isto non é normal. Pero eu bailei, como bailou ben, e despois me seguiu chamando, pois eu seguín repetindo. Eu no momento que a mirei, dixen eu, bueno, pois a mí me gusta, vou a sacarla a bailar e a ver o que pasa. Cando saquei a bailar, a canción que sonaba era a de Loco, de Enrique Iglesias e Romeo dos Santos, unha bachata. Un loco por besar tus labios sin que quede nada por dentro de mí, diciéndotelo todo. Seguín bailando hasta o momento que a miña amiga se me iba e me dixo, mira, non nos vamos, te acompañamos a casa e tal. E dixen, bueno, pois me vou, e como Eduardo estaba xa comigo, pero non me dicía nada, eu dixen, bueno, vale, marche, tal, cando non me dete salta Eduardo. Pois se queres quedar aquí, quédate que despois te acompañou hasta casa. E así foi, acabou a festa, fomos dando un paseíto, nos sentamos nun banco, falamos 4 cousas, nos intercambiamos os números de teléfono, eu lle roubei así un beso pequeno, el quedou todo... Para min era moi grande, ese bico para min foi moi grande. Pensei que quedaba sin respiración e iso que só lle fixen un... Dixo, tranquilo, que non te vas a comer. Yo solo quiero darte un beso y regalarte mis mañanas, cantar para calmar tus miedos, quiero que no te falte nada. Quedamos por día seguinte, fomos a dar unhas voltas e fomos quedando varios días. Viña as noites cando viña de traballar, dábamos unha volta todo por aquí adiante, nos íbamos pa casa e a partir de aí me dixo el, mira, eu vou ir a vivir a Ponteareas con meus pais e vou te vir a ver todos os días. E eu lle comentei, como? No, porque un gasto desde Ponteareas a Redondela é un gasto. Dixen, bueno, pois mira, se consigo un apartamento pequeno, calquera que teña cociña, cuarto de baño, unha habitación, eu xa sedo por aquí e tal. E dixeme, pois non, busco eu. Levamos semana e media máis ou menos xuntos e xin, xa che encontrei piso. E me donde? Dixo eu, tal calle, tal número, tal. Dixen eu, pero xa a túa casa. Dixo eu, pois aí onde vas a vivir. Se queres vir, ves pa Santomiña. E a partir de aí xa foi empezando a quedar un día que outro, hasta que vaciaron onde estaban e xa veo vivir pa aí definitivo. Definitivo de todo. Para llegar a ti, aposté lo que tenía, te entregué mi alma. Para llegar a ti. Él
Penso que é moi buño de levar, María di, vamos, ele sempre está dispuesto. Preocupamos máis dos demais que del. O meu fillo é estupendo. Moi ben, moi ben, moi ben. Demasiado bueno. Para aprender a quererte, voy a estudiar cómo se cumplen tus... Estamos aquí en Fulancho, en Redondela, preparando unha xuntanza con os amigos que van a vir dentro de pouco. E vamos a explicarlle algo, charlar un rato, pasalo ben. Cuando te vi tuve un buen presentimiento. Eu sou carretillero, bueno, sempre anduve así a saltos, pero ahora últimamente vaime moi ben. Se falta o traballo, Home, a nadie gusta ir a traballar, pero que esteas cómodo cando traballas, pois, vale. Ahora xa levo tempo na mesma empresa, estou moi contento. Desde que conozo a María e teño ese traballo, pois a vida moito mellor ainda. Para aprender a quererte, voy a estudiar cómo se cumplen tus sueños. María é extrovertida, moi alegre. Donde hai ambiente que tal, ela aí está. María gusta de vivir. Ten 2 fillos, ela ven a axudarme a min, ela vai cunha amiga, ela está para todos, sí, tamén. Voy a escribirte mi canción más honesta. Eu non traballo moito porque traballo na casa, e as cosas da casa tamén se teñen que facer. Dicen que non. Pero hai moitas cosas para facer. Gústame facer pendientes como estes que levo eu, que fixen eu, e teño moitos colores, moitas amigas lle veñen e, ai, hazme uno neste color, pónmela aquel outro color, hazme aquel outro, e hago moitos pendientes. Enamórate otra vez. Eduardo é un compañero excelente, temos feito moitas festas por aí, que vamos ás romerías, e ademais somos unha pandilla grande, cando vamos como mínimo 7 xa, temos xuntado hasta 25. Donde toco un jeitiro, las damos nós, hai que levar unha tortilla e tal. Ai, pois eu levo tal cousa, Ojalá vamos. Somos amigos de festeiros. Era lo bonito del sol, siempre brillaba más y hacía más calor. E hoxe no mercado viñen e topei a Antonia, que o hombre caiu unhas patatas para ir a guisar cun codillo. Entón, cando te preparábamos, de que dice que nos invite. Eu son amiga de María, xa fai uns anos, para min é especial por moitas cousas que fixo por min. Ela, cando necesito dela, sempre está aí. E se lle pido un favor, tamén mo fai. Si podo axudarlle a xente que me pide, te axudo. Se non, dixo eu, sinto, non che podo axudar. Agora que María casa, estou contenta, estou. Ojalá sean felices como son hasta agora. Tus besos se han quedado en mi cara, mujer. Son como cerizos de amor en mi piel. Tus besos procurándome en esa canción. Decidimos casar porque nos queremos. Eu a quero moito. Eu veo que ela tamén a min. Con ela, ou como se suele decir, o bo, o malo, é para todo. Como os momentos que pasamos así un pouco difíciles foi cando empezaron a decir que mira, anda buscando un máis xoven que ela porque... Porque bebía, non para caer, pero bebía moito. A ver, todos temos altos e baixos nesta vida. Ela me había comentado algo que bebía algo e dixen, pois eso vamos a reducindo. Pouco a pouco, foi no levando o camiño dela. Eu nada máis que lle puñía un plato de comida quente, unha roupa lavada. En 6 meses engordei 10 kilos, cambiei moito, visto mellor, me miro mellor, o sea, eu cada vez que me miro ao espello, antes casi non me miraba. Eu dicíndolle sempre tamén, mira, eu non sei por que bebías, porque te estabas facendo daño, facías daño a ti, facías a teus pais. Estaba un poquinho fundido. Entonces, ao encontrarla a ela, pois, se viu arriba outra vez. Comprensión, cariño, que iso, ante todo, para min é o cariño. O cariño dunha persona vale moito. Xa solo por eso xe ten que estar agradecido. Por todo o que fixo por min, toda a vida agradecido estaría. Porque ela fixo moito por min. Con tu aire yo respiro, tu sueño y el mío se mezclan en las noches como mares en los ríos. Non podería vivir sen ela. Sí, eu creo que a miña muller da miña vida. Non tendría palabras para definir como sinto por Eduardo, nin escribilo, porque sería... Para escribilo non me chegaría a libreta, e para decilo levaría moitos días. A boda vai ser unha bodaza. Nos casaremos na playa. Os pinchos serían a seguir no Ardadiante, no Puscas, e logo dali iríamos a facer unha macrofiesta a discoteca A Luna. Bueno, a boda normal. Luna, luna, luna. Hola, Luis. Hola. Buenos días. ¿Qué tal?
Por aquí, que tal? Hola. Bien. Oxe, vinin hasta aquí a discoteca da Festa Saluna a falar con Luís, porque quero facer despois da miña boda unha macrofiesta aquí con os amigos, cos invitados. Más o menos cuántos vais a ser A ver, poquitos no, y muchos tampoco, porque por supuesto no nos da para mucho. Entonces unas 35 personas, más o menos, así. Todos los invitados están invitados todos por la casa. Así que yo te paso unas invitaciones y tú serás a tus invitados. Una buena ayuda, María, una buena ayuda. Así que para empezar... A Sala Luna acompañou a miña amiga Marisa. Coñecémonos no baño dunha sala de festas tamén, ela estaba ali sola, moi triste. Entonces deu a casualidade que se abra a porta entre Marisa. E me dice, ¿qué te pasa? Te veo a tal, ¿te encuentras mal? E dije, pues no. Faltaban as outras amigas das que quedaran de vir non apareceron. Entonces vine hasta aquí tal, pero vou ir a marcharme, porque no se caceta.